Ben, boa tarde a todas e todos. Damos comezo a sesión extraordinaria do Pleno correspondente ao martes 16 de xuño de 2026. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa tarde a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación da liquidación do orzamento 2005, dar conta da liquidación do exercicio 2025. Punto seguinte. O punto seguinte é dar conta dos reparos do exercicio de 2025. Punto seguinte. A dación do conta, o informe, resumo o que se refire ao artigo 37 do Real Decreto 424 de 2017 e que regula o réxime xurídico do control interno das entidades do sector público local no Concello de Betanzos para o exercicio de 2025 tamén. Agora, os dous puntos seguintes, creo que se acordou unha comisión de programación debatilos conxuntamente, aínda que se voten por separado. Vale, os puntos son o 4 e o 5, que son o punto número 4, o recoñecemento extrajudicial de crédito correspondente ao pleno número 1 2026 e o suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesourería para gastos xerais para financiar o remanente o REC 2026, 2026. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, boa tarde a todos e a todos. Disculpen polo tono da voz, pero é moi complicado falar hoxe. Ben, tenemos a esta sesión plenaria dous expedientes de recoñecemento extrajudicial de créditos por un importe total de 1.081.154 euros para facer fronte a unha serie de facturas que quedaron impagadas no ano 2025, facturas correspondentes a bens, a servizos, a obras e a adquisición de material para o funcionamento dos servicios municipais e para o mantemento das nosas infraestructuras. O recoñecemento extrajudicial de crédito número 1 financiase con cargo ao orzamento en vixencia e o recoñecemento extrajudicial de crédito número 2 pois se financia con remanente líquido de tesorería para gastos xerais que se desprende da liquidación orzamentaria da que acabamos de dar conta nos puntos anteriores. Falando do primeiro recoñecemento, este ascende a 938.668,51 euros e incluye facturas recollidas en tres relacións contables, concretamente na número 10, na número 33 e na número 9. E o recoñecemento extrajudicial de crédito número 2 financiase na súa totalidade con ese remanente líquido de tesorería para gastos xerais, polo que hai que facer un expediente modificativo de crédito na modalidade de suplemento de crédito extraordinario por ese importe que provén da liquidación do orzamento e así faríamos fronte ao pagamento das facturas que conforman a relación contable número 8. Paso a dar lectura primeiro dos acordos do recoñecemento extrajudicial de crédito número 1, que son os seguintes. Primeiro, levantar o reparo que formula a intervención de aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial 1/2026 pleno composto polas facturas incluídas nas relacións contables F 2026-10, F 2024-33 e F 2024-9 por importes respectivos de 623.863 euros, 202.545,89 euros e 112.259,09 euros por un importe total de 938.668,51 euros. E segundo, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais afectados para o seu recoñecemento para os efectos oportunos. E no tocante ao seguinte acordo, o recoñecemento extrajudicial de crédito número 2, a proposta son as seguintes. Primeiro, levantar o reparo que formula a intervención no expediente 2025/T002-16 en base ao informe emitido pola asesoría xurídica mencionada nos antecedentes. Segundo, aprobar o expediente de suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesourería para gastos xerais nos conceptos e contías que figuran na memoria da Concellería Delegada e Facenda, por importe total de 142.483,23 euros, expoñer este expediente ao público mediante un anuncio inserido no boletín oficial da provincia por 15 días durante os que os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado plazo non se presentaron reclamacións e, en caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial 2/2026 pleno condicionado á entrada en vigor da modificación orzamentaria
que logo de aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón publicada no Boletín Oficial da Provincia tal como corresponde a aprobación definitiva, as facturas incluídas nas relacións F2026-8 quedarán aprobadas ou entender que coa modificación orzamentaria existe crédito suficiente e adecuado. E cuarto e último, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Estamos hoxe ante un debate que, por desgracia, xa se converteu nunha constante neste Concello, non? E que nos entendemos que non se debería de normalizar en ningunha administración pública. O que hoxe vimos aquí a debatir non son dous expedientes illados, son o resultado dunha mala xestión económica que leva anos repetíndose neste Concello. Dos recoñecementos extrajudiciais de crédito por un importe total de 1.081.154,74 euros en facturas pendentes que chegan a pleno acompañadas unha vez máis de reparos da intervención municipal. Falamos de facturas correspondentes ao ano 2025, algunhas pendentes desde xullo de 2025, hai case un ano. E mentres aquí discutimos expedientes, hai autónomos, pequenas empresas e proveedores que xa prestaron servizo, que xa asumiron os custos, que xa pagaron salarios, que xa pagaron impostos e seguen esperando para cobrar do Concello. Hai poucos días, un destes proveedores dicíame unha frase que resume perfectamente esta situación. Xa está ben, nós non somos de aceiro, e ten toda a razón. Porque detrás destes expedientes non hai só números, non hai só facturas, hai negocios, hai traballadores e hai familias que non poden actuar como o Banco do Concello de Betanzos. Xa adiantamos que a nosa postura vai a ser a abstención para que todas esas persoas cobren, pero queremos deixar clara unha cuestión fundamental e é que a nosa posición non é unha defensa da forma na que se xestionou este gasto, todo o contrario. Hoxe imos a facilitar que esas facturas se paguen porque entendemos que os prexudicados non poden ser os proveedores, non poden ser os autónomos e as empresas os que paguen as consecuencias dunha mala xestión municipal. Pero precisamente porque votamos pensando neles temos a obriga de dicir toda a verdade e a verdade está nos informes. A técnica responsable de fiscalizar a actividade económica municipal, a interventora, formula reparos suspensivos e sinala cuestións que non son menores. Fala de prestacións e servizos realizados de maneira continuada sen a correspondente cobertura contractual. Fala de posibles fraccionamentos de contratos, é dicir, de dividir gastos que deberían de tramitarse mediante un procedemento de contratación adecuada en múltiples facturas separadas. E fala, en definitiva, nunha forma de actuar que incumpre reiteradamente os principios básicos que deben de rexer a contratación pública. E o máis significativo é que os propios informes xurídicos que piden levantar estes reparos non discuten esas deficiencias, non din que a intervención este equivocada, ao contrario, recoñecen expresamente que esas irregularidades existen, recoñecen que deberían de terse tramitados expedientes correspondentes e lembran incluso as posibles responsabilidades que poden derivarse dunha actuación contraria á normativa. O que sí que din é que unha vez prestado o servizo, o Concello non pode deixar de pagar, e neso estamos completamente de acordo. Pero pagar non significa que se fixesen ben as cousas. Porque unha cousa é recoñecer unha débeda e outra moi distinta é asumir que a forma de chegar a esa débeda é aceptable. En este caso, non o é. Ademais, este debate prodúcese nun contexto especialmente preocupante, porque este Concello xa tivo que recorrer no pasado a un mecanismo extraordinario de pago a proveedores. Precisamente por iso, porque non tiña capacidade de facerlle fronte ás facturas pendentes. E nós pensábamos, como vostedes nos prometeron, que esa etapa quedara atrás. Pero cando volvemos a ver máis de 1 millón de euros chegando a pleno mediante recoñecementos extrajudiciais de crédito, cando seguimos vendo reparos da intervención e cando seguimos atopando problemas que se repiten ano tras ano, é inevitable preguntarse se realmente se aprendeu algo daquele episodio. Porque cando un goberno perde o control das contas, sempre acaba pagando alguén. En este caso, quen está pagando son os autónomos, as pequenas empresas e os proveedores que teñen que esperar casi un ano para cobrar traballos xa realizados. Hai pouco, no debate sobre o estado da cidade, a señora alcaldesa afirmaba que o seu modelo de goberno estaba centrado nas persoas. Pois ben, se un goberno quere estar centrado nas persoas, o primeiro que ten que facer é pagarlles a tempo. Porque detrás de cada factura hai persoas, detrás de cada retraso no seu pago hai persoas, e detrás de cada recoñecemento extrajudicial de crédito hai persoas. Por iso, a nosa abstención non é unha bala á xestión económica do goberno. É unha decisión de responsabilidade para que os proveedores cobren, pero tamén é unha emenda á totalidade a esta xestión económica. Porque o que hoxe traen aquí non é un problema puntual,
É o síntoma dunha forma de xestionar que leva demasiado tempo repetíndose e que debe de cambiar dunha vez por todas. Porque, señora alcaldesa, os autónomos, as empresas, os traballadores, as familias de Betanzos non poden seguir tendo que pagar as consecuencias do desastre económico no que teñen sumido este concello. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite. Ben, non hai máis dunha semana, é dicir, hai xusto 7 días no pleno do debate do Estado do Municipio. Boa parte das intervencións dos 3 grupos que forman a oposición neste Concello xiraban alrededor da situación económica municipal, desa xestión económica do goberno local. E unha semana despois aquí estamos, con máis d'1 millón de euros en facturas en pagar sobre a mesa. E a este respecto hai que facer varias consideracións desde o noso punto de vista. En primeiro lugar, a elevadísima cifra, até onde nos lembramos, falando de memoria, unha cifra desta magnitude nunca se chegou a traer nun recoñecemento extrajudicial de crédito. E que indica isto? Pois que nada cambia. Ao revés, que seguimos reiterando os mesmos erros, caendo na mesma dinámica, nunha especie de diada marmota continuo, en que non se dan os pasos necesarios para que esta situación sexa diferente. E que neste caso, con case 1.100.000 euros en recoñecementos extrajudiciais de crédito, estamos a falar a case o 10% do orzamento municipal, que sería xiña. Sobre as datas, como dicía o concelleiro non adscrito, e que hai facturas de 11 meses atrás, algunha de xullo, máis de agosto, de setembro de 2025. É dicir, 10, 11 meses esperando para cobrar uns traballos que xa foron prestados, para cobrar por uns suministros que xa foron entregados en tempo e forma. É dicir, isto non é cando menos xusto. E outros datos que menciona o Servizo de Intervención Municipal no seu informe. Prestación de servizos ou de suministros de carácter repetitivo sen ningún tipo de relación contractual. Contratación dun extraballador municipal xa xubilado para prestar traballos. Contratos de patrocinio que non cumpren a normativa. E, sobre todo, unha vez máis, o incumprimento do prazo de 30 días para pagar o pago de facturas. E que a cantidade a pagar é elevada, pero asusta máis aínda esta tardanza no pago. E quizáis o aspecto que chame máis atención. Porque o peor é onde nos leva isto. Xa sabemos ese camiño. Xa sabemos que en 2025 foi aprobado un plan económico financiero. Aínda estamos por devolver a Facenda ese plan de pago a proveedores, é dicir, calculábamos que nestes días, nestas semanas próximas, acabaríamos por devolver ese pago, ese plan de pago a proveedores do Ministerio de Facenda. Volvemos a estar no mesmo sitio, case no mesmo punto de partida. E que no pleno pasado vostedes dixéronnos que a situación económica non era alarmante, que era conxuntural e que non era tan preocupante. Mas hoxe sabemos que a liquidación do exercicio 2025 incumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria e que, ademais, se superou o límite de gasto en case 300.000 euros, en 286.000 euros. É dicir, sí, é preocupante, é moi preocupante. O propio informe de intervención di que o Concello debe limitar o gasto, que o ten que facer sí ou sí, porque senón o que vai pasar é que estamos saindo dunha intervención e nos imos meter de cabeza na seguinte. É así. E chegados a este punto, de verdade, o que pide a cabeza é non pasar ningunha máis, porque nos estamos metendo nun camiño moi perigoso e moi problemático para o conxunto dos veciños e das veciñas. E o que pide o corpo e a cabeza é non negociar absolutamente nada máis ata que haxe probas claras de que isto vai cambiar. Porque non hai maneira, isto non cambia. Así levamos anos, e isto xa parece o modus operandi do goberno do PSOE en canto a xestión económica. En lugar de cambiar, os recoñecementos extrajudiciais de crédito medran en cantidade. En calquera caso, o que nos preocupa máis hoxe son eses 1.100.000 euros que se adevedan e a quen se lle adevedan, porque nesa listaxe se aparece unha ferretería, e a ferretería de toda a vida de Betanzos, a que todos coñecemos, se aparece un fontaneiro, e o fontaneiro que vive no mesmo edificio que vivimos nós, se aparece un mecánico, e o mecánico que nós tamén coñecemos. Eles fixeron o seu traballo, fixeron o ben, emitiron as súas facturas en tempo, e merecen cobrar ese diñeiro que se lle adebeda. Seguimos falando no segunda intervención. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben,
Hoxe non estamos debatendo dous expedientes, o que estamos debatendo son as consecuencias dunha mesma forma de gobernar. Para que non haxa lugar a dúbidas, comecemos polo dato e o resume de todo. Entre os dous expedientes que traen vostedes hoxe, estamos a falar de máis de 1 millón de euros. En facturas correspondentes ao 2025 que non foron aplicadas ao orzamento cando correspondía. Máis de 1 millón de euros en facturas que estaban no caixón, algunhas casi con un ano de antigüedade. 1 millón de euros que non conviña mencionar hai tan só uns días, no debate do Estado do municipio, onde a alcaldesa tivo a derroxo de autocalificarse como progresa adecuadamente. Pois aquí está o progreso. Antes de continuar, quero deixar algo moi claro, porque sabemos que vostedes van intentar cambiar o debate ou confundilo. O problema, realmente non son os provedores deben cobrar. E o Partido Popular non vai impedilo. En toda esta película da súa nefasta xestión, os provedores son tamén as víctimas do desbaraxuste, que realmente o problema son vostedes. Non estamos ante unha anécdota administrativa, estamos ante unha forma de gobernar que consiste en converter o excepcional nunha costume. E non o dicimos nós. Dixo tamén a intervención municipal, con non un, senón 2 reparos suspensivos, un para cada expediente. O reparo suspensivo non é un trámite menor. Significa que o funcionario responsable da fiscalización considera que existen motivos suficientes para paralizar o gasto. E o que di a intervención non ten volta de folla. Vostedes encargan servicios de forma habitual, de carácter continuado, incumprindo a prohibición de fraccionar contratos. Vostedes comprometen gastos en tramitar os correspondentes expedientes de contratación e sin importarlles que haxa crédito suficiente para pagalos ou non. E vostedes incluso lle encargan servicios a un extraballador do Concello sen que cumpra as condicións para poder facturar o importe resultante. E ademais, no caso do punto 5 aparecen facturas de publicidade e propaganda que na conxuntura económica na que vostedes teñen este Concello, con reiteradas recomendacións de contención de gasto, resultan cando menos cuestionables. Vostedes non poden seguir xestionando o Concello como se o orzamento municipal fose tan só unha recomendación e como se a contratación pública fose un trámite molesto. A Lei de Contratos existe para garantir transparencia, concurrencia competitiva, igualdade de oportunidades e control do gasto. Os cartos que vostedes manexan non son seus, son dos veciños de Betanzos. Pero o máis grave non é que iso ocurra, o máis grave é que ocurra sistemáticamente. Vostedes tenen que dar conta dunha liquidación do exercicio 25 que corrobora todo o noso relato, e os datos son contundentes. Incumprimento do principio de estabilidade orzamentaria en 927.774 euros. Incumprimento da regra de gasto en 276.639 euros, concretamente un gasto imputable de 12,7 millóns, isto é, 286.639 euros por enriba do límite dos 12,4 millóns. Incumprimento do Plan Económico Financiero 25-26, que vostedes mesmos elaboraron. Incumprimento do período medio de pago a proveedores, que a 31 de decembro de 25 era de 50 días. É dicir, 20 días por enriba dos 30 que marca a legislación. E non poder alegar ignorancia, o informe de intervención do propio Plan Económico Financiero advertíalle da necesidade de non executar gastos para os cales non existan consignación orzamentaria axeitada e suficiente. Pero en lugar de acatar estas recomendacións, vostedes foron a peor. No primeiro trimestre do 25, o período medio de pago era de 13,5 días, no segundo 29, no terceiro 40, e no cuarto trimestre xa estaban en 50 días. E tampouco debemos esquecer que a 31 de decembro de 25 o saldo da chamada contra 1413, é dicir, os acredores por operacións pendentes de aplicar o orzamento, ascendía a máis de 2,3 millóns de euros. Recapitulando, 523.000 euros en recoñecementos extrajudiciales aprobados en 25 e agora máis de 1 millón de euros, máis de 2,3 millóns na conta 413, incumprimento de estabilidade da regra de gasto do Plan Económico Financiero e do prazo de pago a proveedores. Non estamos ante unha excepción, estamos ante un sistema de traballo. E para rematar con este relato económico, permítame fixarme en algo especialmente revelador do punto 5. A solución que nos propoñen non é corrixir o problema, a solución que nos propoñen é utilizar o remanente líquido de tesourería para tapalo. Pagan porque teñen que pagar, pero a forma de pagar tamén fala da súa forma de gobernar.
Presumen de xestión, pero os papéis demostran improvisación. Presumen de solvencia, pero incumpren a estabilidade, a regra de gasto e o plan económico financiero. Presumen de normalidade, pero gobernan a base de reparos, de recoñecementos extrajudiciais e de suplementos para pagar facturas atrasadas. Señora alcaldesa ou señor concelleiro de Economía, quero facerlles 3 preguntas concretas e espero que respondan na intervención. Cantas facturas quedan aínda pendentes de aplicar ao orzamento e por que importe total? Que áreas municipais, que departamentos e que concelleiros concentran a maior parte dos reparos e fraccionamentos detectados? Que garantías teñen os veciños de Betanzos de que dentro de poucos meses non veremos outro recoñecemento extrajudicial de gasto, de crédito, perdón? Nos non imos votar contra... Nos non imos votar en contra porque os provedores teñen dereito a cobrar polos servizos prestados. A obriga de pagar non a cuestiona ninguén, ni sequera o informe xurídico que recoñece que a Administración non pode enriquecerse inxustamente a costa dos que traballan para o Concello. Pero tampouco podemos votar a favor, porque iso significaría avalar unha forma de xestionar coa que non estamos de acordo e co que os betanceiros non deberían de estar de acordo. Por iso, o noso voto vai ser a abstención. Unha abstención crítica, responsable e cunha mensaxe moi clara. Paguen o que deben, pero deixen de gobernar ao marxe dos procedementos, porque o excepcional non pode seguir converténdose no habitual, e porque máis de 1 millón de euros en facturas regularizadas a posteriori non son un problema administrativo, son un síntoma dunha pésima xestión económica. Máis nada nesta primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, cando se fala da liquidación do orzamento, é certo as manifestacións que se acaban de levar, bueno, de facer, non nesta sesión referente ao incumprimento da regla de gasto ou ao incumprimento da estabilidade orzamentaria, pero tamén cando falamos dunha liquidación orzamentaria podemos ver o vaso medio cheo ou o vaso medio vacío, dependendo da perspectiva dende onde queiramos analizar a devandita liquidación ou se queremos falar cos datos máis favorables ou menos favorables. Entón aquí se puxo de manifesto e reitero que non é mentira o que os voceiros e voceiras citaron sobre esas cuestións, pero tamén temos que decir, e se obviou e así figura no informe da intervención, que de esa liquidación se desprende que o 99,99 das obrigas foron pagadas, que a execución do gasto que a recadación neta foi do 93,26%, que o resultado orzamentario axustado foi positivo por 1.019.000 euros, que se deu un aforro neto de 1,57 millóns e que o endebedamento situouse no 17,89%, moi por debaixo do 75% e o 110% que permite a legislación, que houve un remanente líquido de tesourería superior aos 4 millóns de euros e logo dos axustes pertinentes debido á financiación afectada, pois houve un remanente líquido de tesourería para gastos xerais de 142.000 euros. Por lo tanto, podemos velo desde unha óptica negativa, pero tamén se pode ver desde unha óptica positiva. Por lo tanto, os datos están aí e é significativo que só se fale dunha parte dos mesmos. Outra das cuestións que xurdiu e que sí, que pode ser e que é, de feito, a situación que está marcando os pasos económicos deste mandato, pois foi ese mecanismo de pago a provedores do ano 2024 que veu provocado por o incumprimento do período medio de pago aos provedores dende o 2024 ata o ano 2025, no que as empresas puideron reclamar todas as facturas que tiñan pendentes desde ese ano 2024 hasta setembro do ano 2025 e que sumou un montante desos 2,5 millóns de euros. Ese mecanismo de pago a provedores tiña aparexado un plan de axuste que foi presentado en este pleno e que foi votado en contra, o sea, que non saliu adiante. E nese plan de axuste vostedes piden que se fagan plans de axustes e cando se traen ese era obrigado, é certo, votan en contra, pero ese plan de axustes
daba unha autonomía para devolver o pagamento desas facturas en 5 anos con uns intereses moi ventaxosos e ao final os tivemos que devolver en ano e medio con uns intereses bastante máis altos. Acabamos de pagalo agora neste mes. Durante o ano 2025 houve que imputalo ao orzamento. Durante o ano 2026 xa estaba contemplado no mesmo orzamento, polo tanto a situación xa non é a mesma na que era do 2025 e temos que explicar que ese mecanismo de pago a proveedores ben motivado e explicamos en varias ocasións por ese incremento do gasto que o Concello tivo que afrontar e que decidiu afrontar para poder levar a cabo esos fondos europeos, esos proxectos tan importantes para a nosa cidade e debido ao retraso que se produxo no cobro das subvencións do IDAI, que nos tuvo empantanados 3 anos, unhas cerca de 2 millóns, de máis de 2 millóns de euros que o Concello tivo que adiantar e que cando recibimos pois non pudemos executar no orzamento en curso e houve que incorporalo aos sucesivos orzamentos mediante as devanditas liquidacións, e iso fixo que o ano pasado tivéramos unha liquidación orzamentaria bastante favorable, aínda que se nos acusaba de que en realidade esa liquidación ia ser negativa e se puido comprobar a día de hoxe que non foi así. Si ese plan de axuste saíra adiante, a situación económica ia ser outra. Non íamos a ter que devolver esos 2,5 millóns en ano e medio, non íamos ter que devolver ese 1,5 millón de euros o ano pasado, que houve que retraer do orzamento e, polo tanto, provocou que quedara un elevado número de facturas impagadas no exercicio 2025. Si é certo que quen sufriu estas consecuencias foron os proveedores, os que evidentemente lles pedimos disculpas e evidentemente non están para financiar ao Concello. Sobre a situación da débeda, pois a alcaldesa nas súas manifestacións no debate do Estado do municipio o que anunciaba e recalcaba era a realidade, o estado da débeda no ano 2026, que iniciábamos o ano con unha débeda de 4.700.000 euros e que as previsións son en rematala en 3.300.000 euros. E sobre o informe da intervención que se fixo colación en dúas das intervencións sobre a contratación dun traballador municipal xubilado. Eu isto o quero e creo que o debo aclarar. O Concello non contratou a ningún traballador xubilado, contratou os servizos dun traballador por conta axena que no seu momento foi traballador do Concello de Betanzos, que no seu momento se xubilou, pero que no seu momento pasou a unha situación de xubilación activa que lle permite estar dado de alta na Seguridade Social e que lle permite poder traballar por conta xena. A intervención no seu informe fala de que supera unhos tramos do SMI e que non debería de poder, o sea, que non pode facturar por esas contías económicas e se refiro a un artigo en concreto que entendemos que, e así o informa o asesor xurídico, que é o referente a xubilacións flexibles, pero neste caso estamos ante unha xubilación activa e tamén o recolle o informe da asesoría xurídica municipal que este traballador está dado de alta na Seguridade Social e que está ao día nas súas obrigas fiscais no momento que lle facturou o Concello de Betanzos. Polo tanto, nada que obxetar, pero quería aclarar isto porque parece que andamos contratando a persoal xubilado co que eso conlevaría. Primeiro, non podería facturar e segundo, estaríamos incumprindo xa non un delito económico, sino un delito contra a seguridade social e, bueno, evidentemente, eso non o vamos a facer. Nada máis que aclarar. Moitas grazas, concelleiro no adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Como cambiou o conto nunha semana? Ben, eu que nos contaba o voceiro do grupo de goberno do vaso medio cheo, do vaso medio baleiro, non sei como pode interpretar un proveedor ao que se lle deben facturas dende xullo de 2025.
De que forma pode ver o vaso medio cheo? Cal é a óptica positiva neste caso? É que, como tarden un pouco máis en pagar, igual xa non queda nin vaso. Eu simplemente, para non reiterar o mesmo, vou a rematar cunha pregunta á señora alcaldesa, que espero que interveña ao final do debate como fai en outras ocasións, e que trate de responderme se é que é capaz. Vostede cree que un goberno que tarda máis de 11 meses en pagarlle aos seus provedores pode ter un modelo de cidade centrado nas persoas? Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. A verdade é que non pensei dicir isto hoxe nin noutros plenos, mas suscribo as preguntas que facía o voceiro do Partido Popular e engado outras. É dicir, que ten que pasar para que algo sexa diferente na xestión económica ou que hai que chegar a facer para que non haxa máis recoñecementos extrajudiciais de créditos. Porque, é que, señor Fernández, o vaso non está medio baleiro, está sequiño, non ten pinga. Porque nesta cidade hai moito que facer, non hai investimento, máis alá do investimento de administracións externas, non temos un euro para facer investimento, tampouco temos diñeiro para manter os gastos correntes da nosa administración, e o remanente líquido de tesourería non existe, porque fulminámoslo. Coas facturas que había no caixón, fulminouse, non existe tal remanente. Vostede botanos en cara ese voto en contra do plan de axuste despois de ter pedido un plan de axuste. Pero, a ver, tamén lle pedimos ata saciedade que cambiasen a maneira de gastar, e aí sí que non hai forma. É dicir, reserven crédito para os gastos, deixen de fraccionar contratos e liciten contratos para certas obras que son reiteradas, para servizos que se prestan de maneira reiterada, eviten o gasto superfluo, porque estamos gastando que non temos. Eses autónomos aos que se lle debeda 1.100.000 euros, non teñen por que seguir financiando esta entidade local, porque non é xusto para eles e moralmente tampouco é aceptável. E ademais porque non é a maneira de actuar nunha xestión económica rigorosa. Algo ten que cambiar e ten que cambiar xa, porque senón miran a outros gobernar. E igual o farán peor, pero a xente non vai seguir admitindo ese tipo de cuestións, e vostedes saben. Nada máis. Grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Alcaldesa. Ben, as verdades incontestables pois son estas. Se vostedes tramitaran os expedientes de contratación cando correspondía, se licitaran os contratos, se os compromisos de gastos se tiveran fiscalizado previamente e se tiveran executado o orzamento con orde, pois hoxe non estarían aquí levantando reparos suspensivos por máis de 1 millón de euros. Non hai que invertir as responsabilidades. A responsabilidade neste caso non é da oposición, non é de intervención, que só fai a seu labor de fiscalización, non é dos provedores, que bastante fan con non leválos ao xulgado, o que nos custaría, pois, ainda máis. A responsabilidade é do seu goberno, que encarga, gasta, non tramita e despois trae aquí estes expedientes para que outros lles arranxen a papeleta. E non pretendan presentarnos isto como algo técnico ou rutinario, porque non o é. Xa en 25 este pleno aprobou 2 recoñecementos extrajudiciais por 525.000 euros. Pero iso non era o habitual, ou non debería selo, porque cando isto ocorre unha vez, pois pode ser un erro. Cando ocorre todos os anos, convírtese nunha forma de gobernar. Vou finalizar reiterándolles unha advertencia que xa lles fai a propia intervención municipal en referencia a lei sobre responsabilidade patrimonial das autoridades e do persoal ao servicio das administracións públicas. As autoridades e demais persoal ao servicio das entidades contempladas nesta lei que por dolo ou culpa graven, adoiten resolucións ou realicen actos con infraccións das disposicións desta lei, estarán obrigadas a indemnizar a Facenda Pública Estatal ou, no seu caso, a respectiva entidade ou danos e perjuicios que sexan consecuencia daqueles, con independencia da responsabilidade penal ou disciplinaria que lles poida corresponder. Tomen nota desto. Se isto ocorre unha vez, como digo, é un erro, eso non pasaría nada. Cando ocorre todos os anos, pois é unha forma de gobernar. Como xa dixemos, o noso voto será a abstención. Mais nada, grazas. Ben, evidentemente
debatir este tipo de cuestións non é do gusto de ningún goberno. Encantaríanos que a situación fose outra, por suposto, quen menos o debería sufrir son os provedores, que, como din, nalgúns casos pois levan moito tempo sen cobrar despois de ter prestado o servizo polo que facturaron ao Concello. Pero simplificar ata algunha das cuestións que aquí se falaron, a situación, pois tampouco reflexa a realidade tal e como é. A realidade, insisto, sigo pensando que pensaba a semana pasada, de que a situación económica do Concello non é boa. Expliqueino e díxeno varias veces, e díxeno a semana pasada, pero non é dramática, insisto niso. Dende o ano pasado, ademais de todos os problemas dun ano normal do Concello de Betanzos, nos que xa falamos, que o orzamento do Concello é moi xusto para prestar todos os servizos que presta e para prestar todos os que presta sen ser competencia municipal e aos que non imos a renunciar, insisto. Falaba hai unha semana dun cálculo así por encima de que o Concello presta aproximadamente servizos que non lle corresponden máis ou menos, máis ben máis que menos, por un valor de 2,5 millóns de euros ao ano, máis ou menos, que estaríamos a falar de outra cousa. Ademais, neste último ano e medio, temos que ter en conta o que se falaba, que devolvimos por completo, acabamos este mes de xuño, ese mecanismo de pago a provedores que respondía a un total de 2,6 millóns de euros. Que tería pasado se naquel momento aprobásemos o plan de axuste ao que nos obrigaba o Ministerio de Facenda? Pois é verdade que supoñía cuestións como o incremento de algúns impostos que a moitos non lles gustaban e que foi un dos motivos polos que non saliu adiante, pero a situación económica sería outra, teríamos outra facilidade para devolver eses 2,600,000 euros e probablemente o debate hoxe tamén sería outro. Entón, sí, insisto e sigo creendo que o modelo de cidade que temos é centrado nas persoas, precisamente en prestarlle ás persoas de Betanzos, aos veciños e veciñas de Betanzos, eses servizos aos que non estamos dispostos a renunciar. Moitos dos que non teríamos por que pagar cos cartos dos veciños e veciñas de Betanzos e que sí estamos a pagar cos cartos dos veciños e veciñas de Betanzos. Precisamente por eso, entre outras cousas, o modelo de cidade que defendemos é e será centrado nas persoas. E insisto, a situación económica do Concello non é boa, pero non é dramática. E este tipo de expedientes, que non son agradables, evidentemente, non son unha excepción do Concello de Betanzos, porque a veces parece que o son, senón son algo habitual, ou gallá non se tivesen que recurrir a eles, pero é algo habitual das facendas locais. Ben, señor secretario, pois tal e como se acordou na Comisión de Programación, que se voten por separado os puntos cuarto e quinto. Vale, pois a votación do punto cuarto, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2026. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? O punto quinto, o suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais para financiar o REC 2 2026. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor?
Ben, pois os dous puntos quedan aprobados co voto favorable do Partido Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. E sen máis temas que tratar nesta sesión, moi boa noite a todos e a todas, levantamos a sesión.